En temporada cun novo triunfo en Riazor. Sen embargo, iso non impediu unha gran festa deportivista ao remate do partido. Xusto fin para unha campaña que levou o Deportivo a Europa por primeira vez na súa historia. É que había moitos anos que o Deportivo chegaba ao último partido de Liga sen xogarse nada. A tranquilidade do encontro preparaba a todos para a festa, xa antes do inicio do partido. Os máis cativos foron os máis afortunados nesta última xornada de Liga, que puideron no céspede do estadio de Riazor posar nunha gran fotografía cos seus ídolos. Case 300 nenos se deron cita no céspede do estadio de Riazor. Un estadio de Riazor que estaba cheo a reventar, a pesar de ser esta unha xornada na que ningún dos dous conxuntos xogábase nada. Alusións a Europa e tarde de despedidas, como a de Alberto Albistegui, que marcha do Deportivo despois de 3 anos de bo rendemento no equipo. Tamén despedíase o colexiado Casajuana Rifá, que chegada a edade reglamentaria ten que deixar a arbitraxe. E así comezaba un partido máis festivo que outra cousa, pero o Deportivo nos primeiros minutos tentou chegar con perigo á porta de Toni. Fran, no primeiro minuto do encontro, tentouno con ese disparo. Así no minuto 4 chegaba o único gol do Deportivo no encontro e último da temporada. Vai ser nesta longa xogada de ataque e despois de varias combinacións. A última entrenando e Claudio. Primeiro é o centro de Bebeto, o rexeite e observen a parede entrenando e Claudio. Finalmente, o defensor deportivista introducía o balón na porta do Rayo. Era o minuto 4 de partido e todo facía prever que a festa íase completar cun triunfo claro para os de Arsenio. A ledicia do público e a repetición da xogada. Magnífica esa combinación e como Nando consegue zafarse dos defensores rayistas para marcar. Ata no último encontro, o Deportivo cumpría con esa premisa que lle acompañou ante moitos encontros da temporada, marcar nos primeiros intres do partido. O resto do primeiro tempo foi un continuo dominio coruñés que puido incrementar a súa conta en varias oportunidades. Esta ocasión vai ser de Xosé Ramón despois dun magnífico centro de Claudio. Observen o dianteiro deportivista moi loitador durante todo o encontro de Xosé Ramón, que recupera pouco a pouco o seu nivel, rematou dese xeito. Aí está a repetición co centro e o remate de Xosé Ramón, moi preto do pau da portería de Toni. O Rayo chegaba moi pouco á porta de Liaño e o facía con lanzamentos desde lonxe, como este de Javi, que sae moi desviado. O seu adestrador, Camacho, tamén se despedía do seu equipo na tarde de onte e enfadouse. Continuaba o Deportivo presionando e Fran disparou desde o borde de área logo de combinar con Bebeto. O seu tiro saiu por encima da porta de Toni. Máis clara vai ser esta outra oportunidade. Observen a viveza de Claudio ao sacar rapidamente esta falta sinalada por Casajuana Rifá. Xosé Ramón se atopa diante do porteiro rayista, pero non sabe bater. O disparo rexeitado por Toni. A xogada continuaría sen consecuencias. Na repetición obsérvase que o porteiro campeón olímpico estaba moi ben situado. Continuaba o xogo, eran xa os últimos minutos da segunda metade co Deportivo aínda volcado ao ataque. Bebeto vai ter esta oportunidade para incrementar a súa conta voladora. O seu disparo moi preto do pau dereito da porta do Rayo Vallecano. Conxunto visitante que en todo o primeiro tempo non tería ningunha soa oportunidade de perigo. Últimas ocasións, con este remate de Claudio totalmente inverosímil e bastante desviado. Veremos na repetición a dificultade do seu remate. Todo valía para a festa deste último encontro da temporada. A última ocasión chegaría nesta gran xogada de Fran. O disparo final con moita intención atopou a Toni. Observaremos o cambio de ritmo do capitán coruñés, magnífica a súa xogada e o disparo. Chegábase prácticamente así o descanso, aínda que no último minuto veremos este magnífico pase de Claudio Bebeto
que non pode chegar. Toni adiantouse ao brasileiro. Así, os primeiros 45 minutos remataban con triunfo parcial deportivista por 1-0 e unha boa impresión dos homes de Arsenio Iglesias, ao contrario que un Rayo Vallecano que parecía tomarse con máis tranquilidade o partido. Sin embargo, na segunda metade, pouco a pouco, o Deportivo foi perdendo gas e foi relaxándose paulatinamente. Nos primeiros minutos, a pesar de todo, tentou aumentar a súa conta. Alberto Albistegui, un dos grandes protagonistas do encontro, lanzou así esa falta nos primeiros intres. Toni, ben situado, chapou sen excesivos problemas. O seguinte disparo, tamén lonsano, vai ser de Fran. Tentou no moito no encontro de onte. En esta oportunidade, o balón sairía desviado. No minuto 22 chegaría o gol do empate prácticamente na primeira oportunidade do Rayo en todo o partido. García Cortés, que saída no descanso en sustitución de Argenta, lanzou potentísimamente esa falta que despois de petar en Iván Rocha introduciríase na porta de Liaño. Liaño que non puido chegar a ese balón desviado polo dianteiro rayista. Continuaba o xogo e o Deportivo, cada vez con menos ideas, tentaba, sen embargo, conseguir ese triunfo no último encontro da temporada. A mellor ocasión foi de Claudio no minuto 27, despois deste soberbio pase de Fran. Observen a Claudio e o seu disparo. Magnífico pase e o dianteiro valenciano que non puido culminar a súa boa oportunidade. De aquí ao final, esta clara ocasión rayista, o lanzamento de Bisnik moi listo, que case sorprende a Liaño. Observen o seu tiro e Liaño que ten que empregarse a fondo para que o balón non traspase a liña de gol. Na competición non se aprecia con claridade se o balón chega a entrar, pero non semella que sexa gol. Última oportunidade para o Deportivo, co centro de Nando e o remate de Rivera de cabeza no último intento de conseguir un tanto que desequilibra a balanza. Chegabas así ao remate dos 90 minutos, o reparto de puntos aínda, e iso non tiña a menor importancia. O importante era celebrar esa gran temporada do conxunto coruñés, terceiro posto, e tamén o equipo que máis jornadas estivo de líder durante toda a temporada. A Europa, por primeira vez na súa historia, o Real Clube Deportivo da Coruña. Resumir esta temporada es dificilísimo, pero en pocas palabras, ¿cómo podría facerse? Bueno, creo que foi un equipo que comenzou moi ben, comenzou cun xogo brioso, brillante, rápido, agresivo. Isto posibilitou que o equipo se colocara nos primeiros puestos e agarrouse aí como unha tabla de salvación, pero agarrouse sabendo o que facía, xogando moi ben, peleando moi bravamente, e creo que aí no comienzo foi onde se empezou a gestar toda a boa temporada. Hoy creo que nosotros en el primer tiempo hemos tenido suerte y que luego en el segundo tiempo hemos sabido sujetarlos bien. ¿Cuál es el destino de Camacho? No lo sé. Suerte, ¿eh? Gracias. Una mezcla de tristeza y a la vez de alegría, ¿no? Tristeza por dejar, como te he dicho antes, y alegría por conseguir que el Deportivo tenga un espejo donde mirarse y en fin, a partir de ahora pues pienso que puede aspirar incluso a cotas más altas. Yo creo que te marchas con la sensación de que el público realmente ha aprobado todo lo que has hecho aquí en el Deportivo. Sí, la verdad es que me he emocionado, ¿no? No, en fin, la verdad es que me he emocionado y no tengo más que decir, ¿no? Palabras de agradecimiento y en fin, casi como han animado ya al equipo, como todos se han volcado con el equipo, que lo sigan haciendo en un futuro y que tengan en cuenta que ellos son la base principal del equipo.